bon Nadal e felices festas. Hai moitísimas películas que teñen o Nadal como argumento, simplemente como trasfondo. Imos agora a ver unha reportaxe especial para ver os filmes navideños para disfrutar nestas datas. O Nadal é a época do ano, quizáis máis que outras, onde o cinema se disfruta sobre todo en familia. Os filmes de animación, desde sempre, son os protagonistas da carteleira. Este ano, o filme máis visto é Frozen 2, de Chris Buck e Jennifer Lee. O filme, producido por Disney, é a secuela do primeiro, do 2013, que xa se considera un clásico. O último Frozen é case o musical, con respecto ao anterior. A historia é menos sólida, pero o éxito de público se está a repetir. Hoy vamos a hacer cosas muy malas y vamos a hacerlas con mucho estilo. ¡Uy! ¡Hola! ¡Feliz Navidad! ¿Qué es esto? Oye, ¿se lo va a llevar? No. Mirando facía o pasado, sen ir demasiado lonxe, filmes como o Grinch, a recén adaptación da novela de Dr. Seuss do ano pasado, ou a de Ron Howard do 2000, ou tamén Polar Express de Robert Zemeckis, todos poden ser unos bons filmes de animación para toda a familia. Soy el fantasma de las navidades pasadas. ¡Deja de molestarme! Ademais, lembramos que Zemeckis foi tamén director dunha versión animada do clásico de Dickens, Conto de Nadal, que pode considerarse a animación do director máis destacada. Del pasado, del presente e del futuro. Nadie puede negar que soy un tipo singular, un talento incomparable sin igual. Si desea una sorpresa en la oscuridad, el mejor sé que soy sin querer. Outro cineasta recoñecido que ten moito que ver con Nadal é Tim Burton. No filme en stop motion, Pesadelo antes do Nadal, Burton alónxase dos villancicos e dos alumbrados de cores e regálanos unha moi poética e original fusión do Nadal co Samaín. Referencias ao Nadal tamén están presentes noutros filmes de Burton, como demostran Edward Manos Tixeiras, Batman, Beetlejuice ou A Fábrica do Chocolate. Con respecto á Fábrica do Chocolate, merece a pena lembrar que foi o remake do filme de Mel Stewart, Un Mundo de Fantasía, do 1971, protagonizado polo cómico Gene Wilder. O filme de Mel Stewart considerouse sempre como un clásico de Nadal. Tu imaginación puede hallar en los bosques un arrullo. Nestas datas, o xénero da comedia ten un papel igualmente importante. Baixo esa árbore atopamos títulos como Só en casa 1 e 2. Ambos filmes, protagonizados por Macaulay Culkin, xiran arredor das aventuras dun neno que queda accidentalmente abandonado cando a súa familia marcha de vacacións. Voy a vivir solo.
ojo. ¡Clark! Creo que ya sé lo que pasa. No veo nada. ¿Dónde vas? ¡Oh! Guarda el cuello para mí, Clark. De acuerdo, Eddie. Alrededor dos relatos familiares viran moitas máis comedias. Socorro xa e Nadal, do 1939, dirixida por Jeremiah Chechik, é un exemplo perfecto. O filme, interpretado por Chevy Chase, Beverly D'Angelo e unha xove Juliette Lewis, é o terceiro capítulo das Vacacións chifladas da familia Griswold. O pai, movido por un sentimental e inxenuo espírito navideño, quere sorprender a súa familia cunha gran festa, pero a sorte non o acompaña. As reunións familiares, as ceas e as comidas adoitan alimentar discusións de todo tipo, cómicas e non. É o caso do filme A xoia da familia, do 2005, protagonizado por Sarah Jessica Parker, Claire Denis e Diane Keaton. Esos reencontros, moitas veces forzosos, poden xerar situacións traxicómicas. Como no caso de Un Nadal de Tolos, de Joe Roth, do 2004. Aquí, un matrimonio decide saltarse o Nadal, pero non o conseguirá. Una situación parecida pasa no fin do 2008, como En casa en ningún sitio, de Seth Gordon, onde unha parella se ve obligada a asistir a 4 celebracións familiares no mesmo día. Last Christmas gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, la pasada Navidad estuve muy enferma y casi me muero. Save me from tears. No suelo contarlo porque incomoda. I'll give it to someone special. A comedia romántica tamén ten o seu espazo importante na carteleira de Nadal. Este ano temos a Last Christmas, de Paul Fey, onde a canción de George Michael fai de spoiler. O filme, protagonizado por Emilia Clarke e Henry Golding, é unha comedia bastante simplona. Intenta introducir un toque amargo nas vidas dos protagonistas, pero acaba convertíndose noutra comedia con sobredosis de azúcar. ¿Por qué yo? Tenías que ser tú. Tenemos muchísima suerte de estar vivos. Es un poco larga. Ya voy yo. Ah, hola. ¿Quién es? Gente cantando villancicos. Pues dale una libra que se vayan al carajo. Para topar comedias románticas máis logradas, hai que buscar no pasado. Un filme como Love Actually, de Richard Curtis, do 2003, pode ser a comedia romántica perfecta nestas datas. O filme entrelaza varias historias poucos días antes do Nadal e todas teñen como argumento de fondo o amor. Ademais de Love Actually, outras comedias románticas como The Holiday ou Serendipity poderían ser unhas boas películas para ver nestas datas. Basta.
Ya basta. Hay películas también que intentan abordar a Nadal de forma menos convencional. Falamos antes de Tim Burton, pero otro director que quiso dar un enfoque alternativo al cinema de Nadal fue Richard Donner, en 1998, con Os fantasmas atacan o xefe, un filme protagonizado por Bill Murray. Os fantasmas atacan o xefe es una sátira moderna bastante lograda sobre el conto de Nadal de Charles Dickens. Si necesita espíritu navideño... Mira quién está aquí, es Santa Claus. ¡Ahora estoy comiendo, vale! Willy nunca lo ha tenido. ¿No es de verdad? Era auténtica, pero enfermé y se me cayó todo el pelo. ¿Cómo enfermaste? Me acosté con una mujer que no estaba limpia. ¿La señora Claus? No, era su hermana. No, no. Pero lo va a adquirir. Otro filme poco convencional es sin duda Bad Santa, de 2003, que también tiene un sequel no 2016, pero menos logrado con respecto al primero. Aquí no hay paisajes nevadas y el filme elevanos bajo sol de California. O protagonista es un Papa Noel borracho y adicto al sexo, protagonizado por Billy Bob Thornton, que intentará organizar un robo en el centro comercial donde trabaja como Santa Claus. No olvidamos que Bad Santa grabóse a partir de una idea de los hermanos Coen. Pues esta lengua estuvo ayer dentro de tu mujer. Creo que le gusta. Otro filme que da un enfoque alternativo a Nadal y que ya se considera un clásico es sin duda Gremlins de Joe Dante, producido por Steven Spielberg. Gremlins tiene el mismo guionista de So en casa, Chris Columbus, y el filme colócase entre el cine de terror, o fantástico y la comedia surreal. Pero si vos gusta o Nadal tradicional, siempre podéis acudir a unos clásicos como Fita en San Luis, de Vicente Minelli, o volver a Qué bello es vivir, una de las obras maestres de Frank Capra, de 1946, con gran James Stewart. No sé el día, o filme conoce un relativo fracaso en taquilla, pero el día de hoy considerase un perfecto conto que fala sobre la vida, y sobre todo cómo puede ser maravillosa, en especial en estas datas. ¿Dónde está Mari? ¡Mari! Déjame que te vea. Eres de verdad. Eres de verdad. George. No. Mari, no tienes idea de lo que me ha pasado. No importa lo que haya pasado. Yo... Vamos abajo, George. Sí. Vamos abajo enseguida. Vienen hacia aquí. Bien. Vamos. Ven ahí ahora. Ven y ponte de pie junto al árbol. Aquí. Y no te muevas. No te muevas. Ya los oigo, George. Es un milagro. Es un milagro. Papá, ya lo entiendo. Pasa, tío Billy. Tío Billy. Venid todos. Tío Billy. Venid aquí. Oh, ha sido fantástico. Fantástico. Mira, mira todo lo que traigo. ¡Cuánto dinero! Ha sido Mary, George, ha sido Mary. Le dije a unas cuantas personas que estabas en un apuro y se desperdigaron por la ciudad pidiendo dinero. Nadie preguntaba nada. Solo decía, si George está en apuro, contad conmigo. No te lo puedes imaginar, no te lo puedes imaginar. Todos han colocado en mí, George. Todos han colocado en mí. El conto de Nadal de Dickens tiene muchísimas transposiciones cinematográficas, más a las que ya citamos hasta ahora, y de un divertido Muppet Christmas Carol de 1992. Pero las más clásicas y fiel al conto original son las de Scrooge de Brian Desmond Hurst de 1951 o la de 1935 de Henry Edwards. Pero nos queremos acabar ese especial con las imágenes de un emotivo anuncio cinéfilo de la empresa de telecomunicaciones Xfinity que se convirtió en viral. ET y Elliot vuelven a reencontrarse después de 37 años. ¿Elliot? ¡Elliot! You
Si para vos esas datas irán convirtiéndose en un guión ideal para una comedia clásica o romántica, o en un pesadelo o en un drama surreal, no lo sabemos. Pero sí, algo es cierto, casi todos voltamos a casa por Nadal. Holiday movies. Un dos filmes do ano foi sin dúbida Joker de Todd Phillips. Pero non é a primeira vez que o villano aparece nunha película. Así que imos agora a ver unha reportaxe sobre os Joker que fixeron a historia do cinema. Me he pasado toda a vida sin saber se realmente existía. Pero existo. Y la gente está empezando a darse cuenta. Todo el mundo quedó asombrado por la actuación de Joaquin Phoenix en el filme Joker de Todd Phillips. Pero hubo más actores que interpretaron con éxito el papel del payaso de Gotham. Citizens of Gotham City, this is the Joker. El primero fue César Romero. Actor de padre catalán e madre cubana, nacido en Nova York, Romero levou a pantalla a Joker na serie Batman do 1966, protagonizada por Adam West. Foi o Joker máis excéntrico, alegre, vestido cunha traxe color púrpura en liña coas cores psicodélicas desa época. O papel de Romero será recordado tamén porque, a diferencia de outros actores que modificaron o propio aspecto para achegarse ao persoaxe, el sempre rexeitou afetarse o seu bigote. De feito, antes de rodar, pintámano de branco por encima. Romero tivo 22 aparicións nas 3 temporadas da serie. Despois de Batman, Romero seguiu traballando en numerosas producións, ata a súa morte no 1994. O Joker de Jack Nicholson en Batman de Tim Burton, do 1989, foi a referencia do villano durante moitos anos. A elixir a Nicholson foi directamente o dibuixante e escritor Bob Kane, creador do cómic de Batman e Joker. Un Tim Burton en plena forma dirixou un supervillano gángster, violento e criminal, ata o punto que no filme chegou a facer sombra ao mesmo Batman, interpretado por Michael Keaton. Outra inolvidable interpretación foi sen dúbida a de Heath Ledger no Cavaleiro Oscuro do 2008 de Christopher Nolan. Por primeira vez demostrouse que a interpretación de Nicholson podía ser superada. Ledger inspirouse a Sid Vicious, o baixista de Sex Pistols, pero sobre todo en Alex, o protagonista da novela A Laranxa Mecánica de Anthony Burgess. Un persoaxe levado ao cinema no filme de Kubrick polo actor Andy McDowell. Ledger construyó un supervillano psicópata, un peligroso asesino con rasgos autodestructivos. A obsesión polo papel de Joker foi una das causas do seu falecemento. Ledger morreu aos 28 anos por una sobredosis de soníferos e tranquilizantes. Con ese papel gañou o Oscar póstumo como mellor actor de reparto. Por outra banda, non todas as interpretacións de Joker foron memorables. Grazas ao seu papel en Escuadrón Suicida, no 2016, Jared Leto foi nomeado aos premios Razzies, os chamados anti-Oscar, que se dan aos peores. Pero non conseguiu ganar tampouco ali. Eclipsado pola noiva de Joker, Harley Quinn, interpretada por Margot Robbie, e por un guión que non brillaba por intelixencia, a interpretación de Leto non chegou a convencer tampouco o director e os produtores do filme.
De feito, na montaxe, reduciron a súa participación en 10 minutos escasos. Sen quitar nada aos Joker citados anteriormente, tampouco queremos olvidar a interpretación de Cameron Monaghan na serie Gotham, ou os Joker das películas de animación, o da Lego película e o da Máscara do Fantasma. Pero a interpretación de Joaquin Phoenix no filme de Todd Phillips é sen dúbida a máis realista e redonda de todas. Phoenix supo encarnar un Joker que sae do cómic, un supervillano extraordinario, moi convincente, a midade entre a figura mítica do clown branco e a de Travis Bickle en Taxi Driver. Un papel que parece xa destinado a gañar o premio Oscar. Cuando salga, ¿puedes presentarme como Joker? Este ano cumpríronse os 40 anos da estrea de Apocalypse Now de Francis Ford Coppola, e Coppola acaba de sacar outra versión do filme Apocalypse Now Final Cut. Será a definitiva? Imos a ver unha reportaxe sobre unha guerra que probablemente nunca acabará. Saigón. Mierda. Aún sigo solo en Saigón. Hay películas que se fan para vivir e outras que che rouban a vida. Dos tres anos de vida que lle custou a Francis Ford Coppola acabar a rodaxe de Apocalypse Now, só unha poca metraxe acabou en pantalla grande. Apocalypse Now é o filme máis importante de Coppola, pero quizáis o que menos satisface o seu autor, que se atopa na constante búsqueda da versión definitiva. A 40 anos da súa estrea, chegou ás salas, só nos Estados Unidos, unha nova versión da cinta, Apocalypse Now Final Cut, unha versión supostamente mellorada con respecto ao original do 1979 e tamén a de Apocalypse Now Redux, que se estreou no 2002. Para Francis Ford Coppola, a viaxe na búsqueda de Kurtz segue viva, porque Kurtz é máis que o persoaxe interpretado por Marlon Brando ou o da novela de Joseph Conrad, é o mesmo Coppola. No making-off titulado Corazones de Tinieblas, gravado en 16mm pola muller Eleonora Coppola, podemos tocar cos ollos abertos a obsesión do director polo seu filme. Como se fora unha metáfora da mesma guerra de Vietnam, en Apocalypse Now o que poidera acabar mal saiu aínda peor. Os problemas de levar unha superproducción á xungla filipina, o case infarto de Martin Sheen, o tifón Olga que destrozou cámaras e decorados, as imposicións e os caprichos de Brando. Son algunas das catástrofes que tivo que soportar o cineasta para seguir na súa misión. No 1979, o filme, unha primeira inacabada versión da montaxe, gañou no Festival de Cannes. Na distribución, o filme recadou 5 veces máis do que gastou e salvou a Coppola da bancarrota. Curiosamente, o fracaso chegoulle 2 anos despois e por man dun filme fabricado en estudio, un musical romántico titulado Corazonada. Hoxe Coppola asegura que vive grazas aos beneficios dos seus viñedos, pero a chegada desa nova versión de Apocalypse Now suxire que co corazón segue aí, perseguindo a súa obsesión, igual que Willard ou o coronel Kurtz, retratados magnificamente por Storaro, unha misión imposible entre a luz e a tebra. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end of our love and flies, the end of everything that stands, the end. No safety.
Cumpríronse los 30 años de la caída del muro de Berlín. Para celebrarlo, íbamos a repasar los filmes que falaron sobre el muro. Tiene casi 20 años y ya está cansado de soñar. Pero tras la frontera está su hogar, su mundo y su ciudad. O 13 de agosto de 1961, Alemania do Este erixía o Muro de Berlín, una barreira de cemento armado de más de 3 metros de altura para dividir a cidade entre a parte occidental e a soviética. Cando o 9 de novembro de 1989 se demoleu, o evento foi recibido con entusiasmo por parte de case todo o mundo. Pasaron 30 anos, pero aquela barreira física e mental segue vivindo no imaginario europeo, tamén cinematográfico. Esta tarde ha caído el muro de Berlín. Mamá seguía durmiendo. Pero es una pena que tu madre no pueda verlo. Tal vez sea mejor así. Todo en lo que ella creía ha desaparecido en unos meses. ¿Me oyes? Es un milagro que su madre haya despertado. Hay que protegerla de cualquier situación que pueda afectarla. ¿Cómo esto? No filme Goodbye Lenin, do 2003, contase más directamente o trauma relacionado co caída do muro, ainda que en clave de comedia. O director Wolfgang Becker relata a historia dunha nai que uns días antes da caída do muro entra en coma. Cando desperta, 8 meses despois, Alex, o seu fillo, fará o posible xunto cos seus amigos e familiares para que a muller non se entere do que está a pasar na Alemania reunificada e capitalista. Goodbye Lenin é un filme brillante, cunha componente didáctica. Consegue contar os acontecementos histórico baixos diferentes puntos de vista, tamén xeracionais. E grazas a unhas boas actuacións, en especial de Daniel Brühl. De feito, este foi o filme que deu a coñecer o actor a nivel internacional. Las manos debajo de los muslos. Outra película que retrata o antes e o despois da caída do muro é A vida dos outros, obra primeira de Enkel von Donnersmarck. O filme conta a transformación interior dun capitán da Stasi, na Berlín Oeste nos mediados dos 80. O principio, o protagonista ten que cumprir coas súas obrigacións, pero despois a súa misión vai cambiar de obxectivo. A vida dos outros é un drama que se move dentro do xénero do thriller. Aquí, o muro non é soamente físico, é sobre todo unha barreira ideolóxica e mental. Está dicindo o mismo. Exactamente lo mismo, palabra por palabra. Quienes dicen la verdad. Henry Arnold es un actor alemán que nació el día que fue erigido el muro. En la serie Heimat de Edgar Rice interpreta el personaje de Hermann. En Heimat 3, el día de la caída del muro, Hermann y Clarissa están en la cama, haciendo amor. Una clara metáfora de las pasiones y los sentimientos que en aquel día vuelven a resurgir y a expresarse. Hai outras películas que contaron a Guerra Fría e a cidade partida en dous, como O espía que surxió do frío, de Martin Ritt, do 1965, A cortina rasgada, de Alfred Hitchcock, do 1966, ou O ceo sobre Berlín, de Wim Wenders. Este último volviou a estrearse durante uns días para celebrar os 30 anos da caída do muro. Pero nos queremos rematar ese especial lembrando un concerto. The Wall, Live in Berlin, do 1990. A un ano da caída do muro, Roger Waters reuniu máis de 40 artistas, no lugar que era coñecido como a Terra de Nadie, entre Potsdamer Platz e a Porta de Brandenburgo. Hubo máis de 300.000 espectadores. Os únicos que faltaron foron os outros membros de Pink Floyd. Para velos tocar xuntos, haberá que esperar máis. Para derribar certos muros, hai que ter gaña. E tamén, como ensina o mesmo The Wall, saber escoitar o que está ao outro lado. Desde Cinefilia, desexamos vos un ano de cine. Felices festas e buone visioni. Vémonos o ano que ven.